significa para ti a identidade de xénero? Eu, por exemplo, sempre explico a identidade de xénero como a man coa que escribimos, porque supoño que todas as persoas que estades aquí sabedes escribides coa man dereita ou coa man esquerda. Eu, por exemplo, sei que escribo coa man dereita e se agora alguén ven aquí e nos pregunta por que escribimos coa man dereita ou por que escribimos coa man esquerda, non vamos saber explicalo. A identidade de xénero é algo semellante. É dicir, como nós nos identificamos, ben sexa como homes, como mulleres ou como persoas de xénero non binario, é dicir, nin homes nin mulleres, pero é algo que só nós sabemos e que é moi difícil de explicar, así como a man coa que escribimos e que todo o mundo ten que respectar iso. Que te levou a escribir sobre a identidade de xénero? Eu, por exemplo, cando estaba na ESO, cando estaba en primeiro ou segundo da ESO e estaba descubrindo a miña propia identidade, non encontraba películas, series, libros que falasen concretamente da identidade de xénero e da identidade de xénero en persoas trans. Entón, para min, entender que significaba todo iso da identidade de xénero, das persoas trans, foi un proceso moi difícil. Entón, quixen, de algún xeito, facer un libro que precisamente falase diso, desa identidade de xénero, desas persoas trans, para calquera persoa que non saiba sobre o tema se poida identificar con algunha das personaxes e tamén para que teña un sitio onde ler sobre esas realidades. Tamén foi un pouco para botar por fora, porque ao final, cando saímos do armario as persoas trans, moitas veces, como hai tanto descoñecemento sobre estes temas, moita xente pois non acaba de entendernos ou é unha adaptación un pouco difícil, un proceso un pouco difícil. Entón, tamén eu escribín este libro xusto para que teñades un pouco unha idea cando estaba no grao de terceiro a cuarto da ESO, cando eu saín do armario, o libro de identidade, para botar por fora e para de algún xeito desafogar de todas esas cousas que me estaban pasando. Se así o crees, de que xeito pensas que estamos cerca de que as desigualdades desaparezan? Pois a verdade, isto é un pouco difícil, porque sí que penso que cada vez, por exemplo, no noso mundo, estamos a visibilizar máis realidades que antes pois estaban máis ocultas. Por exemplo, agora sabemos que existen persoas trans, que existen persoas do colectivo LGBT en xeral, entón cada vez estamos acadando unha certa igualdade, unha certa visibilización, mas tamén temos que decatarnos de que, por outra parte, ao visibilizar, por exemplo, as identidades trans, a identidade de xénero, está vendo as dúas reaccións. A reacción da xente que quere aprender e que se informa sobre isto e a reacción da xente que xa, como é algo novo que non entenden, féchanse e tentan non tentan aprender sobre iso. Cal opinas que é a mellor maneira para erradicar a transfobia da sociedade e por qué? É unha pregunta moi difícil, porque eu se tivese a resposta de como erradicar a transfobia da sociedade, xa o estaría facendo, non? Pero a min, xa vos digo, o máis importante paréceme iso, facer unha visibilización da realidade trans que teña en conta as propias persoas trans, é dicir, que sexamos nós quen falemos e quen expliquemos como nos sentimos, como somos e, sobre todo, que haxa, pois, un apoio real, por exemplo, dentro dos medios de comunicación, porque cada vez que dentro dos medios de comunicación se fala da realidade trans, en telexornais, en programas de debate, parece que nunca hai unha persoa trans e parece que calquera opinión é válida, cando realmente hai moitas opinións que simplemente están basadas no odio e en non querer ver. Entón, eu penso que esa é a clave, tamén a clave é moito a educación, as escolas, o ensino, tamén precisamos moita luita a nivel de activismo, de persoas que se visibilicen, que fagan movementos sociais, pero non penso que haxa como unha clave, é dicir, isto ten que ser un traballo en moitos ámbitos. Cal foi o proceso ao escribir o libro sobre identidade de xénero? Pois o libro Identidade, a verdade é que xurdiu, xa vos digo, cando eu pasei de terceiro a cuarto da ESO, cando saín do armario, e xurdiu precisamente por esa incomprensión do meu entorno de
o que significaba a identidade de xénero, o que significaba ser unha persoa trans, nunca me atrevera a facer nada longo e nada longo de teatro. Entón, puxérame como unha especie de desafío durante o brao, que era escribir unha obra de teatro que falase sobre un universo persoal, é dicir, sobre algo que me afectase a min ou do que eu soubese. De que modo crees que a literatura ten moito poder á hora de transmitir mensaxes? Para min, a literatura sempre foi un lugar onde entender outras realidades e onde entenderme a min mesmo. Entón, para min, a literatura é un sitio onde podemos, de algún xeito, coller unha historia que pode que non sexa real, é dicir, algo que sexa unha ficción, e a través de afastarnos un pouco da realidade, porque sabemos que iso que está a pasar no libro seguramente non sexa verdade, sexa unha mentira construída pois para facer o propio libro, para entreternos, para aprender, tamén aprender sobre o noso propio mundo, porque se cadra hai, como moitas veces en canto á identidade de xénero non sabemos que existen outras realidades, non podemos coñecernos realmente, e cando accedemos a un libro que ten unha personaxe, por exemplo, que é trans, podemos recoñecernos a nos mesmes e aprender tamén de nos mesmes. Como foi o teu tránsito de xénero? Pois eu, a verdade é que xa vos dixen, cando nacín asignáronme o xénero muller, é dicir, eu cando era un bebé, o médico, por como era o meu corpo, dixo que eu era unha nena. Si que é certo que cando fun medrando, había certas cousas que non me gustaban moito. Por exemplo, había cousas como o meu nome, que non me gustaba, ou incluso que me tratasen en feminino non me gustaba. Cando cheguei a primeiro da ESO, máis ou menos, de súpeto fun a un campamento en que coñecín a un monte de persoas do colectivo LGBTIQA, é dicir, persoas lésbicas, bisexuais, persoas un pouco diferentes do que eu estaba acostumada a ver. A partir de aí, comecei a decatarme de que existían outras realidades, e sobre todo a través de internet fun investigando e fun coñecendo realidades de persoas trans e decateime de que iso era o que me acontecía a min, e de que eu podía pedir, por exemplo, que me chamasen Né, que é o nome que emprego actualmente, ou que me tratasen en masculino e non pasaba nada mau. De que modo pensas que hai discriminación ao colectivo trans? Pois eu penso que a discriminación ao colectivo trans é algo que xa está como sentado nas bases da sociedade. Con isto refírome a que, aínda que sexan cousas pequenas, sempre hai como unha certa idea de que as persoas trans, de non considerar as persoas trans. A discriminación cara ao colectivo trans ven moito contra iso. Sabemos que existe discriminación máis obvia, como pode ser que temos unha taxa de paro moi alta, que a hora de ir aos baños divídense os baños entre homes e mulleres, hai persoas de xénero non binario que non encaixan, a hora do DNI sabemos que existe a categoría de xénero home e de xénero muller, pero hai persoas de xénero non binario que non encaixan, ou incluso para cambiar o DNI hai que pasar por operacións e hormonacións, cambiar o teu corpo, que hai moita xente que non pode ou non quere facelo. Entón, penso que a discriminación é algo que está moi presente, aínda que sexan pequenas doses, ao longo de todo o noso día a día. Ti sufriches discriminación cando eras pequena? Non sei ata cando definirías pequeno, pero realmente eu penso que sí, porque eu, aínda que non saíste do armario ata terceiro cuarto da ESO, no brao de terceiro cuarto da ESO, antes sí que ao final era como eu un pouco diferente. Eu antes de saír do armario como persoa trans, ou incluso de saber que eu era unha persoa trans, xa lle pedía a xente que me tratase con outro nome, que me chamase Né. A xente ría de min ou pensaba que todo o que facía era un pouco por chamar a atención ou que era gracioso, cando eu simplemente estaba a expresar o que eu precisaba ou o que eu quería nese momento. Despois, cando saín do armario, a discriminación foi máis obvia, porque o reivindicarte como unha persoa trans hai moita xente que non o entende. Eu, sobre todo, por exemplo, estaba nun colexio moi fechado en que nin o alumnado entendeu, nin o profesorado entendeu, entón sí que sufrín e sí que é algo que se está a sufrir día a día.
De que maneira valoras que a literatura e temática LGTBIQ+ é importante na sociedade? Pois eu penso que, ao final, na literatura e en todos os espazos, quero dicir, isto sirve tanto para a literatura como para os videoxogos, como para as redes sociais, como para os filmes. Temos que ter un pouco de diversidade, porque ao final estamos todo o tempo xogando a videoxogos, vendo filmes, vendo as redes sociais. Entón, a literatura pode axudar, por exemplo, a que as nosas voces sexan escoitadas e que se vexa o mundo desde moitas perspectivas, que ao final, cantas máis perspectivas temos arredor dunha cousa, eu penso que máis rica será a nosa visión sobre esa cousa. Escribiches Identidade, un libro que reflexiona sobre a identidade de xénero. De que maneira crees que ser unha persoa trans axuda a reflexionar e escribir sobre o tema? Pois eu penso que, ao final, as persoas trans somos persoas que tivemos que reflexionar moito sobre a nosa propia identidade de xénero, porque, ao final, o único que significa ser unha persoa trans é que a túa identidade de xénero, como ti és realmente, o que falábamos antes de como te sintes máis cómode, que era como escribir con man dereita ou con man esquerda, pois ser unha persoa trans significa que esa identidade de xénero non corresponde co xénero que che atribuíron ou que che asignaron ao nacer, co xénero que o médico dixo que era ese bebé. Entón, ao haber unha discordancia entre esas dúas cousas, cando descubrimos que somos persoas trans, pasamos normalmente moito tempo reflexionando sobre como é a nosa identidade de xénero, o que significan eses conceptos, porque é esa reflexión precisamente a que nos leva a saber se somos persoas trans ou non. Entón, para min, iso é unha ferramenta moi útil á hora de escribir, porque eu pasei por ese proceso. Identifícaste como unha persoa non binaria e utilizas o pronome neutro elu. Que impedimentos sociais crees que hai contra as persoas non binarias? Pois eu penso que, ao final, seguro que vos decatades no voso día a día, parece que todo está dividido en rapaces e rapazas. Ben sexa, cando imos comprar roupa, hai unha sección de rapaces e unha sección de rapazas. Cando imos ao baño, hai un baño de rapaces, un baño de rapazas. Cando nace un bebé, tráenselle ou roupas azuis ou roupas rosas. Cando antes tamén falábamos de o DNI, que hai só ou para mulleres ou para homes. A parte, tamén hai un engadido que moitas persoas, cando non coñecen unha realidade, de súpeto, pois, chegan a ela, leen algo sobre a identidade non binaria nun primeiro momento, hai como dúas reaccións posíbeis. Non entender ou entender un pouco ser capaz de dicir, pois quero aprender sobre isto, que é interesante, quero informarme máis, ou non entendo moito, mas vou tentar informarme, e a outra reacción é fecharse directamente. Estamos vendo cada vez máis que esa reacción de fecharse e de non querer entender e non querer aprender é a que se está xeralizando, sobre todo en certas partes das redes sociais. E cal crees que é a orixe desa discriminación? Pois eu penso que é algo complicado tamén, pero eu penso que as sociedades, a hora de organizarse como sociedades, fan divisións entre as persoas. A nosa sociedade, a sociedade galega, ten unha división sempre de ou homes ou mulleres. Entón, que pasa? Que os estar conceptualizando sempre todo, ou estar pensando sempre todo en ou homes ou mulleres, ou A ou B, ou branco ou negro, non somos capaces de considerar outras realidades e todo aquilo que sae do que consideramos o normal, xa, digo de novo, nos fechamos. De que modo entendes que se pode loitar contra os prexuízos desde a literatura? Pois, de novo, eu penso que a literatura é un espazo moi poderoso para visibilizar outras realidades, porque ao final ti cando estás lendo un libro estás tentando moitas veces empatizar coas personaxes e tamén axuda
a ter voces diferentes, é dicir, a chegarte a historias de persoas que se cadra no teu día a día non tes oportunidades de ver. Nun libro, pois, tes esa oportunidade de comunicar e de falar coa xente que está lendo nun espazo en que, mentres o está lendo, pois ten como esa continuidade, é dicir, non vai haber unha persoa berrando por riba impedindo que o resto escoiten. Crees que hai mellores vías para loitar contra os prexuizos que a literatura? Eu penso que non creo que estexa ben falar de mellores ou peores vías, porque, de novo, tamén estamos facendo como unha división de dous, e de o bo e o malo. Sí que é certo que, por exemplo, a min a literatura foime moi útil para chegar aos centros de ensino, para chegar tamén a moita xente que lé libros, mas que non está familiarizada con estas realidades, mas tamén existen outros xeitos de expresión que non é que sexan mellores ou peores, senón que chegan a outra xente. Cada forma de comunicarse chega a persoas diferentes. Que consellos lle darías a alguén que está empezando a experimentar cambios na súa identidade? A min o máis importante é que me parece é experimentar, é dicir, deixarte probar con diferentes xeitos de nomearte. Tamén, por exemplo, en canto a identidade de xénero, é moi útil, se tes unha amiga coa que tes moita confianza, pedirlle a esa amiga que te trate con outros pronomes, con outro xénero ou con outro nome. Tamén respectar o teu tempo. Por último, consideras que nun futuro haberá igualdade e liberdade de ser? Sempre que me fan esta pregunta, non sei moito como responder, porque ao final o futuro é algo como super difícil de ver, non sei. Eu sí que me gusta pensar que estamos avanzando para un futuro en que todo isto sexa mellor visto, que cada vez gañemos máis direitos, mas tamén hai que ter cuidado e non idealizar demasiado, senón que ser conscientes do que está pasando agora e loitar por ese futuro que queremos, aínda que non sabemos se vai ser posíbel.